Ao longo de 8 programas descubrirei xunto cos meus convidados as etapas do Camiño dos Faros. Unha ruta de 200 kilómetros que une Malpica con Fisterra bordeando o mar. Gozaremos das paisaxes, conversaremos coas xentes da Costa da Morte e aproveitarei para desvelar as vidas, soños e inquedanzas dos famosos que me acompañan. Hoxe en Imosindo camiñaremos dende Laxe a Tarou con Eva Iglesias. Un traxecto de case 18 kilómetros cheo de sorpresas nos que pasaremos por increíbles praias e coídos. Aprenderemos a identificar unha especie invasora que ameaza a flora do camiño grazas a Sara. Visitaremos o Museo de Man en Camelle e botaremos unhas boas risas co Rubio. Imosindo, polo Camiño dos Faros con Eva Iglesias. De volta en Laxe, aínda que a visita de hoxe será fugaz, o xusto para que chegue Eva e botemos a andar. Que? Bos días. Bos días. Vos. E ti ves fresca, que eu xa levo unhas cuantas, Eu xa levo unhas cuantas. Ten que vir desde Rianxo, Quique. Sí? Hombre. Desde Rianxo aquí, unha horiña e algo. Unha horiña e algo. Unha horiña e algo, tío. Bueno. Que? No, ímolo a facer ben. Ímolo a facer ben porque non. Quero dicir, ímolo a facer con ganas, vai. 2 pasos para atrás. Desde onde? Desde aí, máis ou menos. Vai. Que tal? Ai. Todo ben? Todo ben. Cun poquinho de sono, pero... Pois eu. A mí ainda non me despertou o cerebro, creo. Gustache... Como espertas ti, normalmente? Quero dicir, de bo humor, cabreada... Pois tío, que dicir que non te iba a despertar eu. Non? Oh, sí. Ti sí? Sí. Joder, mira que sorte. Que ben, a ver se me contagias ese borrollo. Colle aí detrás, abre... Hai unha tarxeta na que poderás descubrir, así de entrada... Imos ir. Onde imos ir hoxe? Ou imos indo doxe? Xa? Estamos en Laxe. Sí. Imos ir ao Faro de Laxe, Praia dos Cristais, Peñón de Soesto, Praia de Soesto, Praia de Arnado, Lagoa de Traba, Mórdomo, Caída da Señora, Camelle, Museo de Man e Arou. Pois ala, total é camiñar. E ti fala moito. Non, eu falo, No, pero pero de digo... camiñar non se podía falar sentado. Pero porque así xa non vou eu. Quero dicir, a cousa é que a xente descubra o que é o Camiño dos Faros, non? Eu, mira, acompáñote, nada, 2 kilómetros, se parece, vale? Era boa. Nada máis a ir, pasamos pola igrexa de Santa María da Atalaya, que domina a costa de Laxe dende o século XIV. Que non cho dicen, son 17 kilómetros e 300 metros. Moi ben, no, ti si, ánimos a tope. É a máis curta de todo o Camiño dos Ti sabes que eu non Faros. fago nada, nunca. Non me dou dios a min para facer o ejercicio, verdad? Ademais de chegar a Arou, o reto doxe é que Eva lle colla gusto a isto de andar. Xa estás máis experta, Vai-me despertando o cerebro pouco a pouco. A mí non costa, Que ali. Ademais, claro, todo o mundo, cando eu preguntaba, a xente que traballa contigo, a xente que te coñece, como Eva, todo o mundo dicía, verá, simpatiquísima, encantadora, fala moitísimo. Faladoras son, pero... E ata agora... Por aí ás 8 da tarde ou así, aí sí que empeza a falar. Pero é que estas horas, tipo... Uf. Cantos anos tes ti, Eva? Eu teño 29. En noviembre fago 30 xa. Ai, xa pasou o número 3. Por que sentas?
Que? Por que sentas? Acabou a ruta, non? Acabou o primeiro... O primeiro... Primer tramo. Sí, sí. Que ben. Sí. 30. Pero que pasa? Ainda 29. Ainda 29, Ainda 29. Pero tese medo, 30, medo. Non, medo, no. Dos 29, cantos en Rianxo? Toda a miña vida. Eu non sabín de Rianxo para nada. Eu nací en Rianxo no ano 1987 e dixen que nunca me iba a mover dali. E creo que nunca me vou mover. A non ser que, Dios mío, eu que sei. Pero non, é que a min Rianxo gustame moito. Eu son moi de costa. De feito, mira que bonito é todo isto. Pero, non, é que eu en Rianxo estou moi cómoda. É un pueblo moi pequeniño e me encanta. E ali es... Eva que? Quero dicir, é un campolameiro, son Quique, o fillo de Enriquito. Pois eu son Eva, a filla de Pitillo. De Pitillo, por qué? Porque meu pai ten ese apodo Pitillo, xa viña de meu abuelo, do meu bisabuelo, xa non me acordo. E no instituto de feito tiña unha coñita que me chamaban Cigarro, ou Colilla, ou dependía. Pero sí, son Eva, filla de Pitillo. Fuches nena artista? Si se pode decir así, sí. Eu xa desde pequeniña sempre me gustou cantar e eu disto non me acordo, pero polo que me conta a miña nai que cando íamos ás verbenas pois eu aínda tiña pañal e xa me puñía diante da verbena así a mover o cu, ou algo así me decía. E despois eu creo que tiña 4 ou 5 anos, foi nunha verbena ali en Rianxo que un da orquesta me chamou arriba a bailar, porque dixo así, toda a xente da festa bailara como está bailando esta nena, esta festa sería moi divertida, sube arriba e tal. E esa foi a primeira vez que subí eu a un escenario, 4 anos así, a bailar, nada máis. E despois eu sempre polos cumpleaños e por tal sempre pedía que me regalaran micrófonos, karaokes, CDs, eu sempre pedía todo de música. Cal foi a primeira canción que aprendiches, pero de saberla de memoria? Uf, aí me pillas. Pero eu era moi fan de Rosario Flores, a de uy, uy, mira tú, esa sempre cantaba. E despois de Mónica Naranjo me encantaba, o Consorcio. La de... Bueno, claro, eu... Que tens o Consorcio, son de Mocedades. Claro. Bueno, por aí... Seguro que tamén cantei algunha de Mocedades, que creo que cantei de todo. A mí puñesme unha canción e o primeiro que facía era escribir a letra, sempre, e despois aprendía. E daquela sabía tropezantas cancións, só se tivo que aprender todo eso, nin de coña. Xa te digo eu. E o salto á tele? O salto á tele... O salto, o paso, o camiño, que foi? Foi salto, foi paso, foi camiño, chamaches ti, chamaron eles? É que eu, cando era pequena, miña nai anotábame a concursos de canto, sempre. O concurso de canto de órdenes, o concurso de canto de padrón, o concurso de... E algúns eran retransmitidos pola tele, creo. E un día cheguei do instituto e me dixo miña nai, apunteiche a canteira de cantareiros do Luar. E eu me puxen a barrar con ela e dixo, pois agora vas ti, porque eu non che mandei a apuntarme, porque tal. E fui unha canteira de cantareiros e gañei a canteira de cantareiros no 2006. Segundo a decisión do noso xurado, a gañadora da terceira edición da canteira de cantareiros na presente tempada Luar 2005-2006 é... Eva Iglesias. Rianxo, Eva Iglesias. Felicidades. E dai xa empecé nas orquestas. E teu pai, cando... Meu pai. Ainda non sabes o que che preguntar, pero non é preciso No, que siga. xa non fai falta que siga. Non é preciso que... No, meu pai non quería que fora para unha orquesta. Claro. Meu pai, claro, era a súa nena, a única filla que ten, tiña un irmán, pero era a súa nena, e como iba a ir a súa nena para unha orquesta. Pero bueno, despois ben, unha vez que empecé, levou no ben. Sorprendeulle alguén? Eu creo que non, Non? Eu creo que o meu destino xa estaba moi marcado. De feito, acórdome que con 15 anos viñera unha orquesta a chamarme, que era unha orquesta dali de cerca, de Rianxo, e claro, evidentemente, meus pais non me deixaron ir. Hasta que teñas uns estudios, non vas para ninguna orquesta. E me acordo que collera un berrinche, pero de decirle a meus pais, estades amargando a vida, isto non sei que, isto non sei canto, horrible, porque eu quería ir para a orquesta xa. Pero, hasta que se acala eso, non vas para a orquesta. E agora, co dobre de anos, pensas que foi unha boa idea Porque, ou non?
O que, estar na orquesta ou... Con 15 anos, seguir estudando... Non, doulle totalmente a razón aos meus pais. Eso era o que tiña que facer, eu tiña que sacar a ESO, e acabei a ESO, e dixen, bueno, que ahora para que orquesta vou? E xa meus pais, non, tens que estudiar un ciclo ou estudiar algo de verdade. E me puxen a buscar un ciclo fácil de poucos anos, e eu, peluquería, pois peluquería. E estudiei peluquería. Simplemente por a duración, porque era curto e porque se facía... Porque meus pais calaran, evidentemente. Sí, a mí non me gustaba a peluquería. Ya te olvidé, vuelvo a ser libre otra vez, vuelvo a volar hacia mi vida que está lejos y prohibida para ti. Mirar esas caras da xente que, cando estás cantando, transmíteche algo moi bonito. E, sobre todo, mirar a de miña nai, que miña nai sempre estaba emocionada como unha madalena. E, entonces, me transmitía ese sentimento. É moi bonito estar encima dun escenario cantando e facendo un día alegre para todo o mundo. Un día de festa, claro. E paseino moi ben. Paseino moi ben os 3 primeiros anos. Porque para mí non era traballo, para min era como ir a unha festa. Eu iba a traballar, pero ao mesmo tempo pasaba o pipa, porque eu estaba de baile, cantando, nos descansos iba a tomar algo cos compañeiros e pasaba ben. E pagaban? E pagaban, ainda por riba. Pagaban ben? Sí. Para ter 18 anos pagaban ben? Sí. Pero despois dos 3 anos xa era traballo, xa non era diversión. Moitísimas gracias. Estou moi feliz. Sin haber estudiado nada. Con isto non quero decir que non haxe que estudiar, que o meu fillo ojalá me estudie. Ti tes un ciclo en perruquería? Sí, un ciclo de peluquería que podo abrir unha peluquería cando queira. Outra cousa é que eu sepa cortar o pelo ao Valjodeso. Pero aberta está. Aberta está. Iso. O que está aberto é o camiño. E temos que facelo, porque a conversa é maravillosa, pero... Por onde hai que ir agora? Nah. 17 kilómetros. Laxe, a 1 kilómetro, quedan 16. Correcto. Vamos. Imos indo. Despedímonos da ría e poñemos rumbo ao faro de Laxe polo monte da Insua. Apenas 1 kilómetro para entrar en rodaxe. Mi madre, Quique. Estou a morrer, Traemos unha botella de oxígeno. Isto é case morrer. Morrer será alá polas 6:30, 7 do serán. Jesús. Cando cheguemos. E ao acabar esta ruta danche como no camiño de Santiago, unha cuncha ou algo. Pregunto. Temos que chegar Vale, e xa veremos o que hai. Home, un bocadillo para cear, así que... Iso seguro, iso seguro. Cal é a tua comida favorita? Non teño. A verdade, sempre fui moi comedora. Iso é perfecto. Non, justamente porque todo. non sei de que será bocadillo aínda. Non, por iso é perfecto, non por outra cousa. Mi madre, tírame unha corda, chico. Vamos. Aí vai. Ademais, mira, chegar... Amo. Oh, Temos que falar do amor, que ti vai bonito. seu, Sí. Ei, Iso non é nada, iso ainda non é nada. por favor, non debedes pisar, non debedes pisar esa planta. Por que? Pois é unha planta invasora, se a pisades favorecedes a súa propagación. Pero esta é a uña de gato? É a uña de gato, sí. Vale. Entonces, se a pisades, se a levades dun lado ao outro, favorecedes que se expanda aínda máis. Vale. E o que está facendo é estropear o ecosistema que está invadindo. Porque esta non é daqui. No. Esta, o seu orixen é Sudáfrica, e trouxese aquí pois nun barco procedente de Cidade del Cabo, e que chegou, pois creo que pola zona das Rías Baixas, no Grove ou por aí. Si, ali tamén en Sanxenxo, toda Sí, aquela zona sí, tamén usábase para eso, para sardíns, para taludes,
arraiga moi ben, fai que a terra non se desprace, pero sigue sendo unha planta invasora. Ademais, así de entrada, como ten as flores tan fermosas, é como... Sí, é moi Ten flor, vistosa. Sí, mira, ahora mismo aquela. non ten, non É moi creulle. vistosa, ahora mismo quedalle unha flor, pero suele ter esa por todo. Ti es trasna. Sí, Bueno, eles son os que non inventaron o camiño, porque o camiño xa existía, pero sí os que o coidan, os que o miman, O que e o os que facedes difunden. que xente como a nós gocemos tanto deste E como se lugar. pode facer para que desapareza esta planta? para que se desaparezca habería que exterminala, habería que arrancala, queimala, e sería a maneira. Agora o que temos que evitar, mentras eso non sucede, é que se expanda aínda máis. Para iso temos que seguir o sendero que está marcado, non saírse baixo ningún concepto, e en caso de sair, pois limpar as botas unha vez que acabemos o tramo onde está a uña de gato. Moitas grazas por avisarnos. Sí, E por rifarnos tamén. pois pisamos máis. Pois de nada. Canto queda para Arou? Pois Máis pouquiño, moi pouquiño, uns 15 kilómetros aproximadamente. Quique! Xunto ao faro está a escultura da espera, un homenaxe aos mariñeiros e as familias que agardan a súa chegada a porto. Maravillosa e espectacular, sí, pero a Costa da Morte non perdoa. Seguindo o sendeiro, pasamos pola furna da espuma, que se forma cando o mar bate con forza contra as rochas. Susie Lee, through the park and by the tree, we will rest upon the ground and look at all the bugs we found, safely walk. Que ben! Pois alguén que está facendo o camiño dos faros É máis listo que a nós, eso xa te dixo eu. ao revés. Hola, Hola! que tal? Que Eva... Grabando. Non, estamos así. No, pero sí, que? estamos grabando, pero estamos camiñando. Ah, estás facendo a ruta dos... Dos faros, oímos indo. Pero Hoxe usted é máis con- listo que a hoxe nós, con que Eva. vai na moto. Eu vou na moto porque sempre paseo está acostumbrado Ah, xa. És un presegueiro, Pero así non pasea, así vai na moto, can tamén. Pero pego unhas voltillas por aí, chego xa estei ca moto, e despois pego unhas voltillas para mirar a costa. Mentre estamos parados. veña, vai, Apreciar as vistas. non se vaya a desacostumar o can, eh? No, Non vai a ser que pise chan. Bueno, un placer. Hasta loguiño. Chao. We don't notice any time pass. Vas ben? Bueno, vou, que é importante. Como para facer un pequeno desvío. A donde? É costa baixo. Ah, bueno, entonces sí, xa vou a rolos. É que o camiño realmente vai por aí. Mira todo o que hai que subir. Pero que hasta lá. Pero, hasta lá. Pero, agora, apetéceme regalarche un pouco de costa baixo. Que hai aí? Aí hai unha cousa... Bueno, Que cosita es? bueno. Eu xogaba moito iso cando era pequeno. Eu tamén. No coche, eu xogaba no coche cos meus pais. Eu tamén. Sempre. Sí, sí. E era bo, Era bo. A Praia dos Cristais. Esto? Iso. Bueno, Pero a cala dos Cristais. A cala, iba a te dicir. Bueno, a Praia Pequena dos Cristais. Pero por qué? o tamaño non é, neste caso o tamaño non é importante. Senón, xa verás, cando chegues, vexas, sobre todo toques. Porque non hai moita area e o que hai Pero son cristales. son cristais. Pero son cristales de verdad? Sí, ímolo comprobar. A ver. Ali hai escaleiras, Estaría ben baixar por elas. Era para ver se estabas atento ou non, Claro. Espertache xa, Vou Eva indo, Iglesias. vou indo. Xa non queda nada daquela muller que chegou dormida Xa che a dixen laxe. que co largo do día vou indo. Buah! Son cristais de verdade, Pero por que hai cristales? Porque isto que agora mesmo estás gozando, estamos disfrutando, era un espazo cheo de lixo, cheo de botellas. Era un cheo vertedeiro? Era un vertedeiro de cristais. E o mar fixo o seu traballo, claro. Pero que non cordan. Claro. Que despois Ao longo de... podes te sentar perfectamente. Non, claro. E podemos quedar aquí todo o día, É tamén, se que queres. Ai, sí.
A natureza é moito máis sabia que a nós. E o mar converteu unha enorme irresponsabilidade en arte. ¿Qué, por aquí? Sí, mira, para que... Por se me pasa algo a min, que chegues ti, sabes algo. Qué bonito, este Sí. é o testamento. Onde ves as flechas verdes ou os puntos, por aí vai o camiño dos faros. Ok, vale. A subida ao Peñón de Soesto é o único atranco desta etapa. Esperemos que Eva non me tire ao chegar arriba. Mira, o cemiterio, a Praia dos Cristais e toda esta fermosa subida na que non soltaches nin Que non podo palabra, máis, en serio, nin palabra pola túa En boca. serio, non podo máis. Nin palabra pola túa boca, muller. Pólleme unha corda. Mira, e xa aí a volta, o Peñón do Castro, e unha praia. E xa, aí á volta, di. Ti es de praia? Eu son de praia. Pero de praia a praia, de praia pequena, de praia de vila, de praia grande, de moita xente... De praia de vila. A min as praias con mar adentro danme rollo, danme medo. Sí? Non me inspiran tranquilidad. Gústame pa velas, sabes? Pero que... Porque... É que teño mallas e me pica. Pero é un picor pequeno, curto... Canta un pouquiño da De cal. que ti queiras. Da tua canción, da que para ti esa a canción. Que te apetece agora cantala aquí. A que me apetece agora, porque como estamos así nun sitio enxebre, unha canción en galego, non? Que cantara na canteira de cantareiros que che comentei antes, Lela. Lela, ostras. Lela, sí. parece unha canción preciosa. Vai, espera Y- que apartemos un pouquiño, vai. Boa, pero que chungo cantar aquí. non, vai. Abafada como estou. Vai. Se te apetece, senón non. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Lela, lela, leliña, porque eu morro, quero mirarme nas menas. A praia de Soesto é tranquila e familiar en apariencia, pero o vento e a forza do seu mar fan que sexa un lugar de referencia para os afeccionados ao surf. Con paixón de min, senti non poido vivir. Que o que máis che gusta dos teus últimos 2 anos? Nos que a vida puido cambiar un pouco máis. O que máis me gusta? Sí. Pero de verdade, No, sí, en serio, o cariño da xente, que é alucinante. A ruta lévanos ata a praia e a lagoa de Traba. Máis de 2 kilómetros e medio de area, dunas e marismas que marcan o punto intermedio da etapa. Conta a lenda que baixo as augas da lagoa está fundida, por castigo divino, a cidade de Valverde. E hacia onde vamos? Arou. Obxectivo final é Arou. Arou. Final da etapa 12 do Camiño dos Faros. E falta? Xa está. Xa está. Veralo ti, porque eu non vexo. Pensa unha canción. Imos entrar en Arou cantando xuntos unha canción. Cal. Vale? Unha doada. Va. Non poñas ese sorriso de xa verás, xa verás. Unha cun ton baixo
Bueno, para ti que o podes poida facer seguir. o ton baixo e o alto. Vale, tamén. Vale, vale. Así vai a Veña. voces. Vai, On a dine on half a reflected radiance to hide below the De traba a camelle, as furnas e coídos mestúranse con grandes pedras moldeadas pola auga e polo vento. Un mundo fantástico de formas sorprendentes. Pois chegamos a... Camelle. A Se queres Camelle. aproveitar para ir ao cuarto de baño... Ah, pois sí, pois agradecido. Civilización, quero dicir. Aquí xa non hai praia... Hai praias, pero quero dicir, non estamos polo monte. Sí. Pero aquí era donde vivía o home este... Que vivía en Taparrabos e todo eso. Man! Man, é aquí, neste pueblo. En Camelle. Eu as veces que vin a facer cousas aquí e o tomaba, quedaronme sempre ganas de tentar falar con el. De sentar e... Porque sabes a historia polo que che contan. Bueno, Sí, que o tío era alemán e... Bueno, que pasou co Prestige, que morreu un pouco Buah, despois sí. do... Sí, foi pouquiño despois do Sí, Prestige. porque o chapapote reventoulle toda... Non súa casa, o que para él era a súa vida, e eu creo que marchou de pena. Sí. Non sei se soa como moi romántico ou triste, pero... Eu creo así, vamos. Sí, eu creo que se pode marchar de pena. Eu tamén. A historia de Man e de Camelle están completamente vencelladas ao mar. As xentes deste pobo son coñecidas por ter arriscado as súas vidas para salvar aos mariñeiros de moitos barcos naufragados. Que queres cear? Uf, Cando cheguemos? un bocadillo de zorza, miro que che digo. Para Zarza. amigos. Hola. Eu a vos conocemos de algo. Sí, a ela sí. Especialmente a ti, Rubiña, risueña, sí. A Rubiña do Don Robert, claro. Hombre, claro, sí. Que tal? E ti tamén che conozco E por eu- as pestañas porque as estás E eu, grande. sí, aí foi, non podo disimulalas. Sí. E eu creo que eu el tamén. De que? Non me Pregúntalle, tivo o pelo un poquinho máis rubio? Hombre, rubísimo. O rubio de Camelle. El? O rubio de Camelle. Pois sí, señor, Hombre. efectivamente, ten razón. El rubio aquí en Camelle, na Costa da Morte, ten unha parte seria, pero das importantes, ademais. O de conocerme por aquí, por toda a Costa da Morte, foi porque eu fui un buzo profesional durante 42 anos. Entón, esa parte da miña profesión, que eu dediqueime moitos anos, eu amas todo, esta zona, ao furtivismo, collendo os percebes con aire, con compresor, con botellas, etc. Pois entonces, cando había un accidente, pois eu sempre acudía, non? Porque non porque eu fora mellor buceadores que eles, que non o era, porque os buceadores dos GEA están preparados, teñen moita escuela, e somos buceadores, pero tiñan unha dificultad que non a tiña eu, que eu conocía a costa, e eles non a conocían tan ben como a min. Duro para ti, pero agora pensaba nas familias, que eras unha esperanza de polo menos topar o cadáver. Bueno, si era, pero cantas veces non se collían, pero claro, a xente confiaba en min, bueno, eu non traballaba con botellas, eu traballaba con compresor, eu tiña sempre aire, eu era capaz de estar todo o día debaixo de agua. Eu non respectaba nin tablas de descompresión, nin tempo no fondo, nin nada, eu buceaba. E na tele non fixeches nada máis? Na tele fixe moitos reportajes, a fixen un reportaje, que aí foi onde me conocía Antón Reise, que fixen un reportaje de como se facía, o sea, como sando, que eso do a volta ao mundo, ese reportaje, porque fixen un reportaje como se recollían os percebes con aire, iso estaba prohibidísimo, o sea, non era prohibidísimo. Entonces, sí, os ayudantes de Marina, o comandante da Coruña, dáme permiso para facer un simulacro. Eu como iba a facer un simulacro, se o meu non era simulacro como é real. Eu non traía as pedras para a terra porque non podía, se non traía pedras a todo, El aínda non nacera. Non nacería, non. Aínda non nacera, non nacera seguro. Pero foi unha estrella da televisión. Sí? Da galega, sí. Da galega Bueno, tanto, sí. Un pouquiño Da menos. galega de cando eu era así pequeniño, hombre, sí. Non me poñas tan alto. Porque no. ti fuches a... Como se chama o programa? Ai, o de Antón Reisa. O de Antón Reisa. Sí, fun, sí.
calquera caso, temos esta noite en sitio distinto a un verdadeiro campeón. Un campeón do furtivismo e o home que máis ama os percebes na Costa da Morte. Desde Malpica, desde Camelle, concretamente, chega esta noite a sitio distinto Manuel Taxes, o Rubio. Aquí o temos. Boa noite, Rubio. Como te encontras en sitio distinto? Encontrome ben, estou moi contento por vir aquí a este programa. Ben, eu quixese... Más por verche ti e por conocerche. E estiveches a punto de entrar? Hai Mareas Vivas. El chamoume para facer Mareas Vivas. E fun pasalo o casting a Coruña. Pero depois non puden ir, que tuve que ir aos Surizos. Ai. Mas eu tampouco non vale partiste con non sei o que carallo sei. Imagina que chegaras a ser protagonista de Mareas Vivas. Aí eu mandamos a rascar o carallo a todos, porque de marisqueo que sabía era eu que le sabían hostia. Que sabe Miguel de Lira rascar o carallo ali que a Ferrado. Home, aquí a Rubia, vais eu... A Rubia está acabando de contar que a boca aberta. A Rubia se llama a bomba. A Rubia teño... Non te preocupes por la risa, que a risa mate a... Teño que levala a Arou. Canto nos queda? Arou, quedamos pouco, a ver a... 3 kilómetros. Hai a praia de Arou. Bueno, xa estamos a nadiña. Imos acabar ali, o día. Rubio. Bueno, amigo, pois nada. Moitas grazas, de verdade. Coño, xa está. Vose, con tal de que se dar a lengua e vindes aquí, eu non pola lengua, que queires? Hai a risa, puta molela. Lingua e risa. No, aquí sobro eu, teño claro. Moitas gracias. Nadiñas. Vai dicir a Roberto. Donde Roberto... Tenos que facer. Eu vou comentar agora de aí. Tremendos personaxes hai na Costa da Morte. A hiperactividade do Rubio. Rubio. E a tranquilidade de man... Hola, que tal? Un vixiante. Sí. Un vixiante, como estás? Un placer. Vixiante dicimos porque vixiades a nosa enerxía mentre facemos o camiño. Por suposto. Aínda estamos... Bueno, agora non queda nada xa. Agora ven o subidón da chegada, xa está. Agora vos queda pouquiño. Viñamos falando... Bueno, topámonos co Rubio. Sí, Manol. O Rubio de Camelle. E viñamos falando de man. Ese contraste entre a hiperactividade do Rubio e a tranquilidade de man. Para saber de man, porque ela coñecía hoxe a personaxe. Onde podemos ir? Para saber de man, tenes aí aquí ao lado xa, o Museo de Man. Aí tenes cousas expostas del. Que non é a casa, é un museo. É un museo todo de cousas sobre Man. Todo o que deixou o legado que deixou todo Man, e tenes aí información de todo tipo sobre Man. E estará aberto? Sí, podemos xogar todos xuntos xa. Vai, vale. Vémonos. Veña, eu sigo o camiño. Gracias. Gracias. Chao. Queremos recrear a súa caseta, non? Porque, como te dicía antes, a obra de Man é moi coñecida o que estaba da caseta para fora. Claro. Pero Man era moi reservado para entrar na súa caseta. E había moi pouca xente que entraba na súa caseta. Entón, o que fixamos foi recoller todo o que había dentro da caseta. Fixemos un traballo un traballo moi importante neste proxecto de catalogación, de fotografiado, vamos, ter todo ben archivadiño, e depois montouse unha exposición, non? Entón, aquí temos en primeira parte as que son as crevas de plásticos. Vedes que estes son plásticos normales e corrientes que el deformaba con calor, puñelle diferentes tintes, e entonces creaba estas pezas, non? Depois tamén estaba o que se chaman as crevas de osos, non? De osos de mar. El pintados, tintados, e tiñaos todo expostos na súa caseta, vale? As crevas de osos, pero de osos tamén, pero son crevas de osos de terra, son animales de terra. E todo isto, onde tiña guardado? Na caseta, 4 por 3 metros. Ali todo. Pero, e el vivía ali? El vivía ali. Man é un artista total, é escultor, que supamos chamar escultura, esta ten pintura, ten fotografía, ten un montón de fotografía. Estas son as súas pinturas, veces que todos son autorretratos. Dibuxabas a él, sí, vou dicir. Aquí, ahora estas son as famosas libretiñas, se viñetas a Camelle, e fotes a ver o Man algunha vez, seguro que vos recibiu con unha libretiña destas, non? Pois aquí temos todas, chico, temos
2.481 libretas. E daba unha libreta a cada neno que o iba a visitar? A cada persona. A persona? Era igual que fora neno? Sí, daba unha libreta, entonces ti tiñas que dibujar ou comentar ou facer algo sobre o museo ou que te inspiraba o museo. E isto, que isto é unha auténtica maravilla, estes son os cuadernos de artista, isto parece que o fixo unha máquina, pero a máquina foi el, a man. Flipando, non? Sí, todo o mundo lle pasa igual. Todo o mundo lle pasa igual. Pero flipando de hai que vir, hai que pararse con calma, e tirar aquí moitas horas, escoitar o que nos quería dicir, que non nos escoitamos en vida, e bendito loco. Bendito loco. Bendito. Non loco tiña nada, pasa que era... Non, fago de broma, porque era como, bueno... Moitas grazas. Pois nada. De verdade. Temos que chegar a Tarou, que senón esta muller mátame. Veña. Moitas gracias. Pero... Un placer. Prometido volver con calma, ¿eh? Sí, prometido. Prometido, vale, gracias. Unha pertiña, taloviño. Sí, sí. Mi madre. Pois agora estou deseando ver o que queda da casa esa. Despois de todo o que contou Juan Carlos, Eva aínda ten máis ganas de ver o que queda da casa de Man e da súa obra no museo original, xunto a Espigón do Porto de Camelle. Aí tes, a casa de Man. Levo todo o camiño con curiosidade por esta casa, Man era un home reflexivo. Man, eu son a súa fan número 1. A fan de Man. Por que? Desde hoxe son a súa fan porque me parece increíble todo isto que fixo aquí. Increíble, e a maneira de vivir e todo. Me parece curioso, máis que nada. E cantos pensarían cando chegou a Camelle e comezou a facer todo isto que estaba completamente tolo? Seguro, e máis, bueno, agora tamén, pero antes que había mentalidades máis cerradas, pois moitísimo máis. Pero o tipo, aí o tes, todo o que fixo. E se quixera saber como Eva, a quen teria que chamar? Pois aos meus amigos, me imagino. Pero quen? Ponlle nome, fálame deles. A miña mellor amiga chamase Silvia e é a miña mellor amiga desde a infancia, desde que íbamos en Parvulitos. E ela debe ser a que mellor me conoce de amigos, despois de meus pais, lógicamente. Despois de teus pais? Sí. Son eles os máis? Meus pais, sí. Os que les contas todo? Sí. Sí? Bueno, agora o meu home, o meu marido. Pero sempre, eu sempre lle contei todo aos meus pais, todo, Contaslle todo o teu home? Todo. O teu home? Todo. Todo? Non tes un espazo teu que non é que non queiras contarallo, é que é teu? Non, contolle todo e consultolle todo e lle digo, pásame isto, que podo facer, que non. Nunca tomo unha decisión eu sola, sin consultarle a alguén. Antes a meus pais, agora aínda a meus pais, pero tamén ao meu home, claro. E se non estades de acordo? Pois o que eu pense. Non, si ao final sempre fago o que eu penso, pero sempre pido unha opinión, sempre. Como coñeciches a Robert? Robert. A Robert coñecino na orquesta, na primeira orquesta na que eu empecé. El tocaba o piano e o coñecín aí, fai 10 anos. E como foi? Foi moi curioso, porque eu encantou vin. Eu xa sabía que ele iba a ser o home co que me iba a casar, pero el non o sabía, iso era o problema. E costou un pouco convencelo, pero ao final... Sí, porque nós empezamos, eu sempre digo que empezamos a relación ao revés. Normalmente, ti cando empezas con unha persona todo é moi bonito e maravilloso, e pois a relación ao mellor se vai desgastando ou tal. E nós empezamos ao revés, nós empezamos fatal, desastrosamente, e acabamos genial. E cando levaches a casa, tus pais que dixeron? Bueno, este sí. Buah, eso foi moi simpático, porque acórdome que era o primer ano que a orquesta iba a tocar a Guadalupe, as festas de Rianxo. E eu invitei a toda a orquesta a comer a miña casa. Meus pais fixeron ali un churrasco e tal e cual, e foron ali. Meus pais non sabían nada. Pero o jefe da orquesta daquela, pois dixe a miña nai, sabías que a tua filla anda aí co pianista e tal?
E miña nai quedou blanca, porque eu cando entrei na orquesta, meu pai dixérame que non me entere eu que andas con ningún músico que tal e que cual. E mira ti. Pero ben, despois que o coñeceron, ben. De feito, hoxe en día están encantados con el, encantadísimos. Tens que estar moi enamorada del, e insisto moito nisto porque compartistes o vosso amor con todos nós. Que non sei se foi decisión tomada moi rápido, se foi moi meditada, se non... Pois mira, a verdade é que non foi meditada, o sea, a min, eu comentei aos meus compañeros de Land Rover que eu me casaba e me propuxeron eso, me dixeron que si quería compartilo con todos os galegos, o que eran, bueno, pues detalliños de como iba eu organizando a boda ou como íbamos organizando a boda. E lle dixen que, bueno, falei con a miña parexa e lle dixemos que sí, que sin problema. E foi o mellor que me pudo pasar. Que lástima. Non acostumbra ser rápido a boa vida esta, O domingo xa non estábamos tan ben, pero o sábado estábamos ben. Foi espectacular de cabo a rabo, porque xa en primeiro lugar, cando entrou Diego Viaño, o home do tempo, dicindo o tempo que iba a facer na miña boda. Cando despois entrou o jefe da policía local de Rianxo, dicindo que había un dispositivo para a miña boda e que non sei que, non sei canto. Despois entrou Touri imitándome de Concha. E xa de último, entra Roberto así, te imagínate eso, Eso foi... A día de hoxe non entendo como fixo eso, Porque ele, para esas cousas, é super tímido. E cando vin salir co traxe, co radio e cos carteles, dixen, non pode ser. E me quedei... Eso foi moi bonito. Foi moi bonito, moi bonito, moi bonito. Chamas amor. Sí, chamas amor, sí. É unha cousa que lle poderei enseñar aos meus fillos o día de mañá. Mira teu pai, o que fixo. Porque virán os fillos. Home, me imagino. Eu quero ser mamá, claro, sí. Non sei cando, pero sí, me gustaría ser mamá. Hola. Encantada. Gostas-me moito, eu estou sempre vendo este programa, encanta-me. Moitas gracias. É moi simpática. Graciñas. Este é o mí. Que? O seu home, este. Non, é o presentador do programa. Non pasa nada. Non, nada. Porque Non pasa. te casastes. Hai 2 meses, sí. Por eso que te vin eu na televisión. Sí. Ala, que haces suerte. Moitas grazas. Gracias. Por isto. Que simpática. Por isto. Sí, moi buena. Contame un intre feliz. Un intre feliz. O intre máis feliz da túa vida. Pois o día da miña boda. Nin vais a rematar. Ah, perdón. Non, xa está. Sí? Hombre, pois foi un día moi feliz para min. Estaba toda a familia, todos os amigos, todo, é que foi un día moi bonito. Estaba o pobo revolucionado, e unhas fotos, todo o mundo ali, a sombra, porque facía moita calor. Eu quedei parva, o sea, eu baixei da casa de meus pais, metíme no coche con meu pai, e giramos por ali pola ribeira e tal, e cando nos metemos na plaza da iglesia, eu iba tranquilísima, pero tranquilísima. E cando vexo todo aquel morión de xente, acórdome que lle apretei a man fuerte a meu pai, e eu, papá, pero que é isto? O meu pai, non sei, estate tranquila, e a xente gritando, eu, ai, flipei en colores, e despois me encontrei con xente, a mellor no programa ou tal, que me dicían, nos fomos a Rianxo a verte a túa boda, e eu, señora, pero de onde é? De Ourense ou de Lugo, e eu, ai, é que foi increíble. Como é o camiño en coche cun pai que acompaña a súa filla á boda? Como é ese traxecto? Pois para mí moi emocionante, porque eu xa desde pequena soñei con que meu pai me levara ao altar, e así foi. De feito, meu pai, cando íbamos no coche, me decía, que este é o teu soño desde pequena? Eu, sí, papá, sí, e como meu pai, antes que Roberto, foi o amor da miña vida. Un pai, sempre era o meu héroe. E porque eu falo moito de miña nai, pero meu pai tamén me chega, moito. E eu conseguín e me levou meu pai ao altar. Porque era un héroe?
Pois é un héroe por todo o que fixo, por todo o que luchou, por todo o que traballou por min, por miña nai, por meu irmán, por todo. Como se chama? Moncho. Ala vai. Cando foi a primeira vez que te decataches de que era un héroe? Pa mí, meu pai sempre foi un héroe, desde que eu era pequena. Sempre o miraba con ollos de papá, sempre, sí. Miña nai era como a miña mellor amiga que lle contaba todo e meu pai era como papá, sí, sempre. E o día da boda, que acabas de dicir que foi o día máis feliz da tua vida ata hoxe, había alguén que estaba pero non estaba? Meu abuelo paterno, que... O pai do héroe. O pai do héroe. Ai, mi madre! Que sí, claro, que o botei moitísimo de menos porque el vivía cerca da nosa casa e o botei moito de menos porque o meu abuelo quería moitísimo. E despois, miña sogra, nai de Roberto, que tampouco está, e foron as dúas persoas que máis se botaron de menos. Pero non podías pensar neso porque senón non podías. É curioso como os días máis felices tamén teñen a súa parte máis... Porque non podemos compartilo co... Claro, pero iso é alegre vida, non se pode facer outra cousa. Sabes o que me gustaría? Que? Que miraras así un pouco para ali. E que miraras para a casa de man. Sí. Que sobre todo foi libre. E fixo o que lle apetecía en cada intre. Eso é verdad. Tes toda a pinta de facer o que che peta en cada intre, e iso está moi guai, iso está moi ben. Sí, se pinta, nos ve moita envexa. Pero 2 segundos nada máis, veña. Vai. Porque temos que marchar, porque senón dormiremos nos montes ou nunha praia e o héroe preocuparíase, o Robert preocuparíase, logo tería un problema que non quero ter contigo. Así que, veña, vai. Imos indo. Imos indo. Achegámonos ao final, a Vila de Arou. Na súa praia diremos adeus á cuarta etapa do camiño. Fuches unha delicia. Que? Fuches unha delicia. O que? O camiño, a etapa, o día... Chegamos. Sí, aí está. ¿Dónde estamos? En Arou. Amén. Eres exagerada, pero non foi tan duro. Bueno, porque hubo sí, encontrámonos con personajes guais que nos amenizaron o camiño e, bueno, por suposto, compartilo contigo tamén. E os ollos descansan moito. Sí, por suposto, e a mente, hasta a mente. E a mente. Hasta a mente descansa. E soltaches unha morea de cousas. Pois sí. Oxe foches o meu coach, total, Coach é un novo xeito de dicir amigo, persoa que está máis preto... A verdade é que sí. Collín, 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 tosose flores de pensamentos, palabras amorosas que levo ben, vento. Que foi? Abre aí. É que cantaba aí. Oh! Que guai! O Trasqui, é teu. Moitas gracias. Vai nas túas pernas, no teu esforzo e nas túas ganas de ser feliz. Que se nota moito que as tes así de grandes. Sí. Agora tens que facerlo a realidade. Claro. Para facernos rir a nós. Bueno, eso intento. Claro, non? Que moitas gracias por invitarme a pasar este día contigo e que foi estupendo e que me encantou esta experiencia. Moitas gracias. Gracias a ti. Non conseguín cumprir un dos obxectivos do día. A Eva seguirá sen gustarlle andar.
Polo menos quédame o consolo de que si desfrutase hoxe. No imos indo camiñando conmigo. Axudaron as vistas, a paisaxe, o mar e sobre todo a xente. Porque a ruta é incrible, certo? Pero as persoas son as que lle dan unha dimensión extra a esta viaxe. Espero que cando chegue a Rianxo conte que en Laxe os cans pasean en moto xunto a praias de cristais de cores. Que nesta terra sempre hai trasnos dispostos a informar e a botar unha man. Que a pesares dos toxos merece a pena subir ao peñón de Soesto. Que na vida vira rochas como as o tramo que vai de Traba a Camello. Que nunca coñecera a un personaxe como Rubio. Que Juan Carlos é un guía fantástico. Que dende hoxe admira profundamente a man. Que bicou o chan ao chegar a Aro. E espero que tamén diga que fixo un novo amigo. Ata a próxima.